Pois, se xa lles parece que todo está caro, imaginen vostedes se sufrisen algunha intolerancia, por exemplo, ao glute. A cesta da compra encarecíase case 1.000 euros máis ao ano se fosen persoas que sufrisen celiaquía. As persoas que non dirixen ben estas proteínas, os celíacos, fan este gasto a máis e, sobre todo, notan un aumento na barra de pan, na bolaría e tamén no pan relado. Por iso, a celiaquía afecta a unha de cada 100 persoas e no seu Día Internacional lembran que a única medicina que teñen é unha dieta estricta durante toda a vida. Raquel Gandoi. A prevalencia estimada do 1% da poboación que ten a enfermidade celíaca deixaría en Galicia unha cifra de 27.000 persoas que non poderían comer gluten. Sen embargo, na Asociación de Celíacos de Galicia, da comunidade galega, hai alrededor duns 3.000 celíacos, 2.200 asociados. Neste Día da Enfermidade Celíaca nos citámonos coa secretaria desta organización galega neste restaurante, o primeiro de Vigo, que ofreceu unha carta íntegramente sen gluten, porque viaxar ou comer fora da casa, ben sexa en restaurantes como este ou en comedores colectivos, segue sendo un dos grandes atrancos deste colectivo. Belén, a secretaria da Asociación dos Celíacos Galegos, celebra o seu día neste restaurante de Vigo, Alium, en latín, diferente. Despois dun diagnóstico da enfermidade celíaca, toca vivir nun país onde comemos 3 veces ao día e celebramos maiormente en restaurantes. A nosa única medicina é a comida. Nós non necesitamos unha medicina, solamente alimentación. E claro, hai xente que sí o fai por moda, pero que realmente non son celíacos. Eso sí nos fai moito dano. Reclamamos, que a restauración, que para nós é importantísimo, poder sair e non ter que explicar isto podo, isto non podo, me podes facer isto, me podes traer isto, no, que non toque pan, que non... El poder formar parte de una mesa con otros amigos sin tener ningún problema. Da mucha tranquilidad y te quita un peso de encima. Sobre todo porque así pudieron hacerme la tarta de la boda. Todas estas son reaccións reais dos clientes de Alium sacadas do seu Instagram, celíacos felices por poder ser comensais. Mais que piropos son as caras que poñen, as reaccións que teñen. Tuvemos unha rapaza que puxose a chorar porque na vida puidera tomar un desayuno, que máis ilusión lles fai é poder sentarse na mesa sin medo de elixir calquer cousa da carta, integrarse co resto da mesa e que todo sea como debería ser, ¿no? Algo cotidiá e bo. Raúl fixo cursos, loitou por ter cervexa de barril sen gluten e pelexou moito coas texturas e co I+D. O seu obxectivo segue sendo que os clientes que teñen a enfermidade celíaca coman ben, sen ser mirados como extraterrestres, pero sobre todo se sintan seguros.